Nos, neste caso, o que estamos tratando de facer é cumplir con a lei. E nos entendemos que a lei establece claramente que as institucións locales, os concellos, teñen que utilizar o superávit orzamentario, o remanente de tesorería, en primeira instancia para pagar débedas de anos anteriores. As débedas están aí, por tanto, hai que pagalas. Punto número un. Punto número dos. A lei establece que si feito isto sobrase superávit, sobrase remanente, hai que adicalo a amortizar préstamos. Entón, as leis están para cumplilas. O que non ten moito sentido é que entremos a tratar de negociar o cumplimento das leis.